este convenio que os firmamos, comenzamos a firmarlo no ano 2015, ten como objetivo pois completar as bolsas Erasmus que a Universidade de Vigo organiza. Dende que comenzamos a firmar estes convenios, 547 alumnas e alumnos pois se teñen beneficiado destas axudas. E ademais teñen unha particularidade que penso moi relevante e é que van a recibir os cartos o inicio da súa estadía, non? Coa dificultade que ahora mesmo hai e coas dificultades que moitas familias teñen, pois é importante que estes cartos estean disponibles antes. É das mellores inversións que a Deputación de Pontevedra pon en marcha en colaboración coa Universidade de Vigo, non? Estamos a construir a formación, as mentes que dentro de nada van a dirixir o mundo.